A Praza de España será este vindeiro sábado o escenario dun acto solemne en homenaxe ás vítimas da COVID. Está organizado pola Asociación de Amas de Casa e conta coa colaboración do Concello. Ese día procederase á inauguración dun pequeno monumento que lembrará a todas as vítimas desta pandemia, ademais de ser tamén unha forma de agradecer o labor de moitas persoas e colectivos durante este tempo. Este acto vai a consistir, empezará co himno galego, teremos un descubrimento de plata, da placa, teremos unha ofrenda floral, remataremos con cas intervencións, co minuto do silencio e co aleluya de Leonard Cohen. É un acto moi emotivo, é un acto, para min, entrañable, e tampouco queremos que sea un acto que sea moi longo no tempo, senón que o podemos vivir, que podamos sentir, e que sea un homenaxe de todos a todos. É un homenaxe ás vítimas do COVID, pero é moitísimo máis que iso. É un homenaxe, pois, a todas as persoas que traballaron en loitar contra o COVID, en todas esas familias que sufriron perdas por culpa do COVID, en todas as persoas en que, ao fin e ao cabo, pois sufrimos esos confinamentos, se sufriron esos peches perimetrais, se sufriron esas perdas económicas por parte dos negocios, en fin, que o que nos trouxo o COVID, pois, en definitiva, foi un forte sufrimento, unha forte perda en moitos aspectos, sobre todo no humano, e que nós o que queremos é homenaxear, pois, a todo o que rodea pois esa fin que creemos que está xa chegando da pandemia. O acto de aproximadamente unha hora de duración estará aberto a toda a veciñanza que desexe asistir, aplicándose, iso sí, todos os protocolos anti-COVID en vigor.